Corina Porro, a presidenta da Autoridade Portuaria e candidata do Partido Popular ás eleccións municipais, vaise marchar sin ter solucionado a asignatura máis importante e que sigue pendiente nos últimos anos, que é elaborar ese plan de usos. No seu debe, temos que decir que non só se irá sin deixar ese plan de usos realizado e feito, sino que tamén, e isto é tamén moi importante e moi grave, sino que tamén se marchará tendo a responsabilidade de que o Porto perdera en 2 anos nada máis e nada menos que 500.000 de toneladas en tráfico de mercancía xeral. 500.000 de toneladas en 2 anos. Isto se debe a que, unha vez máis, se ten utilizado o Porto de Vigo única e exclusivamente como un trampolín electoral. Transformar o Porto de Vigo significa poñer todos os recursos sociais e económicos que ten o Porto para que este funcione, para que este despegue e para que este sexa competitivo. A realidade do que pasou en estes 2 anos na Autoridade Portuaria é que, mentras se dedicaba a presidenta da Autoridade Portuaria a abrir paseos, a presentar proxectos de fontes, etcétera, etcétera, e a rifar, lóxicamente, contra o Concello de Vigo, bueno, pois, mentras facía isto, todo aquilo que tiña que ver coa planificación e co futuro do noso Porto en estes momentos está en cero.